Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, cando pasa un pouquiño das 9 da mañán, empezamos o noso programa de Sempre en Galicia, saludando a nosa compañeira Francis. Moi bons días, Francis. Moi bons días. E recordade que se queredes poñervos en contacto vía WhatsApp coa nosa audición, tedes que facelo ao 092 001 232. José, cando queiras, empezamos Sempre en Galicia. O vindeiro martes celébrase o Día Mundial da Muller. O noso saúdo a todas elas que son as que fan que a vida humana siga neste planeta. É un día, amigos, feito con toda a forza das mulleres que tratan de que o home teña os seus dereitos e nada máis, pero que elas teñan os seus dereitos e nada menos. Inda que a pesares de estar presas dese muro invisible que se chama belleza, trampa do feminismo que lle impide avanzar na chamada igualdade de xénero. Dice moitas veces que ao lado de un gran home houbo sempre unha grande muller. Sabia filosofía, por certo. Pero cantas veces sucede ao revés? Veleitemos a muller palpitando como un imán na vida familiar, como propulsora e resorte máxico do santuario do fogar. Porque a muller, amigos, foi sempre ese crisol de abnegación, de sacrificio, de heroísmo e de caudal, de ternura que son capaces de sentir os seres organizados para amar. E referíndonos a esa muller galega traballadora e resolta que non lle arreda nin lle intimidan as dificultades. Esa muller que cando o fogar se apaga porque se perde a colleita ou o mar lle nega o seu rendimento, ou cando o marido farto de loitar se ve vencido, ou cando os seus fillos lle piden pan, entón aparece ese espírito forte, sendo a primeira para o sacrificio e a última en entregarse. Esa muller que antes ollo era esposa, amante e nai cariñosa, axigántase na penuria. Entón cose, fía, vende, texe, nada se lle resiste e nada lle teme. Nin hai dificultade que non resolva, logrando con lágrimas e con perseverancia aquilo que non se consigue o varón máis esforzado. Ela é ao mesmo tempo muller, xefa da casa, administradora que paga e cobra, que dura os seus fillos que van medrando leccionados polas enseñanzas dunha nai. Esa nai que convertida en viúda e secas as vaguas do door da perda do seu compañeiro, transfórmase e saca forzas para dominar a flaqueza do seu espírito e decidida enfrentarse sola á adversidade.
Ningún home supera os extremos de prevención a que chega unha muller desvalida, limpando o camiño dos seus fillos e sostendo os seus problemas. Por iso, hoxe, queridos escoitas, cando vexades a un xoven que triunfa ou unha moza que se eleva puxante socialmente, non lle preguntedes quen é seu pai. Buscade a huella da nai heroica e descubrídevos con admiración dante do conseguido por unha muller, porque as mulleres foron sempre as creadoras de casi toda a gloria da humanidade. Por tanto, debemos desarmar ese teito de cristal que se produce no ámbito económico e social e nas brechas salariales, acumulando eses estereotipos de xénero que atribúen á muller un rol diferente ao home. Desta maneira, seguramente teremos un proxecto de país con políticas públicas de igualdade que elimine a lacra da violencia de xénero. Mirade, mesmo diante do que hoxe está pasando en Ucrania, eso non sería posible se se acudise ao humilde e patriótico consello dunha nai. Pero a pesar de ser a raíz da humanidade, ve como medra o árbore, pero a raíz sigue soterrada, xusto cando máis falta fai o alento, o cariño e a abnegación de unha nai, que é a única que pode apagar o lume dos fusiles. Ai, meu geiteirín, inda me acorda cando baixabas polo monte abaixo e viñasme ti dicindo: bota carne no pote, Marianiña, bota carne no pote, Mariana, un molete enteiro en ser velletado, unha bota de viño chupai. Muller fartura de loita, que che hei decir eu, mullere, se ties como a terra nosa e a terra como a ti e a terra como a ti ai la lelo, ai la la la. Deixei vos entrar má soia, anque convosco eu quedei. Valeira quedou a terra ti sementada bo fe. Valeira quedou a terra ti sementada bo fe. Yo vengo decía, pronto y de volver, para tirar la fame, para poder comer. Yo vengo decía, pronto y de volver, para tirar la fame, para poder comer, para tirar la fame, para poder comer. Oi, muller, cantas noitiña, te deitaches coa tristura e o vento frío traía as novas dos que marmulan, as novas dos que marmulan. Ai la lelo, ai la la la. Yo vento decía, pronto y de
Ti és o milagre da terra, e a terra é un milagre teu. Mistura de mel eterna, de fera e de anxo do céu. Pariches de pé ao fillo, como fan no monte as bestas. E hoxe que volto vencido, para que eu venza ti te deitas. Cheo voltar, que chei decir? Maldito día e a hora en que vos deixei aquí para percurar vida fora. O inverno de emigración roubounos a primavera. Quen eu era xa non son, e ti non és a que eras. Xa poden os leiros dar colleitas ben abondosas. Poden en Madrid falar con palabras ben fermosas, que nunca, nunca nos han pagar a nosa fame doutrora. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, acabamos de escoitar Muller, este precioso tema musical de Fuxan os Ventos, un grupo de musical de máis zona dentro e fora de Galicia. Un grupo musical como Fuxan os Ventos que está cumprindo este ano xustamente 50 anos desde o seu nacemento. Estamos en comunicación con Galicia, con Teresa Novo Arrojo, que é maestra, pero é tamén a voz de Fuxan os Ventos, unha das voces femininas de Fuxan os Ventos. Teresa, moi bons días dende Montevideo. Hola, pois moi bo día desde a capital de Galicia, Santiago de Compostela. Acordas os primeiros momentos do nacemento de Fuxan os Ventos, Teresa? Sí, claro, cos acordo, inda que agora xa empeza a fallar a memoria, pero, bueno, eu estiven desde os comezos e tiña 15 anos, ou sea que xa podes botar a conta dos que teño agora. Claro, e o certo é que foron uns momentos moi ilusionantes, moi activos, con unha situación en todo o Estado español, pero en concreto en Galicia. Estou falando do ano 72, onde a xente fervía por liberdade e por democracia, e entón facer música en galego cantando a problemática da xente resultou realmente, por un lado, ilusionante de que este país realmente cambiara, e por outro lado con un certo risco de que a policía andaba atrás de nós. Temas reivindicativos sempre, non? Como a emigración, a pobreza, a exclusión, a ecoloxía. Sempre trataste deses esos temas? Sí, sempre tratamos eses temas
como o idioma e a cultura e a situación marginal de Galicia en relación co Estado. Decir, todo o que realmente a nosa xente vivía, sufría e padecía era a nosa temática, xa sexa a través de letras propias, xa sexa a través da voz dos nosos poetas e das nosas poetisas, ou mesmo de cantigas e cancións e letras populares que tamén recollían en moitas ocasións o sentir da nosa xente. Claro. Teresa, pensas que o goberno de Galicia, se cal sea, de un lado ou do outro, non reconoce o valor dos grupos musicales galegos? No, que va. O goberno galego en realidade non reconoce nada que teña sabor a galego. É todo unha pantomima o que fan, pero realmente non solo non lles interesa, é dicir, non lles interesa potenciar en realidade todo aquilo que teña un mínimo sabor a identidade propia, que é o que desde sempre defendeu Fuxan os Ventos. A identidade é a música, a identidade é a cultura, a identidade é o idioma, a identidade é a situación de minusvaloración que vive todo o que sexa galego, e non se está a facer o que había que facer, non? Nin antes, nin agora. E antes o mellor había unha xustificación, estábamos nunha dictadura, pero veu a democracia e en moitas cousas incluso fomos para atrás, en concreto no tema idiomático. Hoxe fala moita menos xente en Galiza galego que o que falaba no anos 70, 75, 80, etc. E a que se debe, Teresa? Pois débese fundamentalmente a unha política errada de non potenciación do noso idioma. Esa é a causa fundamental, porque, claro, un idioma minusvalorado, un idioma que non ten que non está normalizado no ámbito urbano fundamentalmente, que si existía no rural, pero que agora hasta xa nin no rural. Entón, as novas xeracións non foron educadas adecuadamente no galego. Por todas partes sonaba castelán ou inglés antes que galego, e sigue a pasar eso. Entón, claro, cada vez perdemos máis galego falantes, e chegará un momento, espero que nunca, pero que as 1000 primaveras que soñou Álvaro Cunqueiro para o galego toquen o seu fin. Chama a atención, Teresa, que cando estivemos en Galicia xustamente nunha aldeíña, aí en Sofán, de Bergantiños, vía como as nais xóvenes, as nais de 20 e pico, 30 anos, lle falaban os nenos en castelán. Chamábame a atención, porque antes meus pais e tal vez os teus falaban en galego cando eras pequena. Claro, eu toda a miña vida falei en galego, e o que escoitaba era galego, porque na aldea o único que se falaba era galego. Claro. Que pasa? Que hoxe as nais de 20, 30, incluso 40 anos xa foron educadas en castelán, e ese auto-odio que sempre tuvemos hacia o noso fai que moitos pais e moitas nais pois lle falaran aos seus fillos e fillas en castelán, porque o galego estaba mal visto, o galego era de pobres, o galego era da aldea. E o galego, que é unha lingua viva, que significa cultura, que significa riqueza e que significa incluso riqueza económica, porque significa futuro. Significa futuro e vida. Claro. Sin embargo, eso non é o que entenderon nunca os nosos gobernantes, e sempre fixeron o posible por aplastalo, inda que pareza moi duro. E aínda que a Xunta de Galicia naceu por e para defender o propio de Galicia, eso nunca foi así. O Partido Popular desfixo este país culturalmente, históricamente, xeográficamente, económicamente, é un desastre. O seu interés é que Galicia non exista como tal, e que os galegos e as galegas agachemos a cabeza ante o noso, para defender o noso ante todo o que ven de Madrid ou de fora do Estado, non? E Fuxan estivo sempre contra iso, Fuxan estivo sempre contra iso, e estamos tamén aínda en estes 50 anos, porque por desgraza as letras das nosas cancións siguen tendo hoxe a mesma vixencia ou incluso máis que nos anos 70, 80 e 90.
Hai moi poucos fogares aquí na emigración, sobre todo en Buenos Aires, onde tamén nos escoitan hoxe esta audición. Buenos Aires e Montevideo, poucos fogares donde non se escoite Sementeira ou a Salla de Carolina, pero tamén moi poucos fogares que non teñan un casé, un disco de Fuxan os Ventos, o que quere decir moito o noso favor, verdad, Teresa? Sí, quere decir moito o voso favor, está claro que sí, pero ollo, porque tamén hai moito, non digo na emigración que non coñezo realmente a situación, que se utiliza o galego e a música un pouco en plan folclórico, entendes? Pero que despois o noso razonamento mental e o noso apostar por vai por outro lado, non? Claro. Entón, eso é grave, quero decir que de pouco vale que cantemos sementeiras e despois non sementamos. Tes razón. Mira unha cousa, Teresa, pasado mañán é o Día da Muller. Ti eres nai de acollemento, verdad? Como ves este problema? Como ves este problema de Ucrania? Bueno, o problema de Ucrania non é o problema de Ucrania, é o problema de todos e todas nós, claro. É o problema da sinrazón, é o problema de unhos gobernantes locos que solo ven diante de sí cuestións económicas e cuestións de poder, e que non ven o que tiñan que ver, que é o que para o que foron elexidos, que é para defender a vida das personas. Unha desas nenas de acollemento ven agora chorando. Parece que estuvera cantando Sementeira, Escoítame... Sinto de verdad. Sinto o ruido. Escoítame unha cousa, Teresa. A quen ya naceu de Fuxan os Ventos? Non, vamos a ver, eso é un erro permanente que moita xente quixo pois alimentar. Vamos a ver, a quen ya está formada ou estivo, porque agora creo que xa non existe tampouco, non sei, por dúas persoas, máis moitas outras que nun momento determinado deixaron Fuxan os Ventos, pero Fuxan os Ventos seguiu ininterrumpidamente sin esas dúas persoas. De feito, por Fuxan pasaron ao longo da súa historia, e xa son 50 anos, máis de 30 persoas, que xa se dice facilmente. E sempre o grupo continuou. Entón, cando marchou Mini e Mero, que son as persoas que formaron a Kenya, pois o grupo seguiu actuando e cantando como estábamos facendo antes. E máis, incorporouse daquela a Fuxan un cambio importante que tiñamos ganas de facer xa antes, que se incorporou ao grupo un grupo de música tradicional, é dicir, un gaiteiro, un pandeireteiro, un zanfonista tradicional, é dicir, enriqueceuse moitísimo a sonoridade e a musicalidade do grupo a base da instrumentación e de profesionais con instrumentación tradicional. Pero Fuxan sempre foi Fuxan, e despois Mini e Mero, pasados algúns anos, seguiron na música e crearon a Kenya, pero Fuxan sempre seguiu sendo Fuxan. Onde non estaba Mini e Mero, pero estábamos outros, que xa estábamos cando, date conta que cando Mini e Mero marcharon en Fuxan éramos 9. Dos 9 marcharon 2 e quedamos 7. Claro. Como viches o fenómeno Tanxugueiras, Teresa? Bueno, o fenómeno Tanxugueiras pareceme maravilloso, por dúas razóns. Unha, porque teñen moi claro a defensa do idioma e a defensa das mulleres galegas e do valor que implica a transmisión oral que elas fixeron e que elas conservaron, e por outro lado que teñen a capacidade de chegar á xuventude, e iso é o fundamental para sermos capaces de intentar contrarrestar as políticas nefastas de perda de galegofalantes. A música galega na nosa escola non se coñece, non se estudia, son solo pinceladas puntuais. Invádenos o americanismo, o norteamericanismo e o anglosaxón.
e a xente sabe cancións en inglés, pero non sabe cancións en galego. Entón, creo que o fenómeno Tanxugueiras pode ser un impás onde a partir de aí pois haxa moito máis interese por... Pero non nos podemos quedar aí, porque se nos quedamos aí, as modas pasan e despois non queda nada, non? Hai que realmente sementar. Dime algo da música de Milladoiro. Bueno, Milladoiro foron e son uns cracks. É dicir, ese Milladoiro pon de manifesto que para defender o país, para defender a cultura e para defender mesmo o idioma, non fai falta cantar. O idioma é tamén o idioma musical. Claro. E Milladoiro tivo sempre a característica fundamental de interpretar, crear e mellorar a linguaxe musical deste país e actualizala para que non se perda. Claro. Por tanto, bueno, pois eran vanguarda e siguen sendo vanguarda neste país. Escoitame unha cousa, foches diputada dentro do ano 2005-2009, sustituíches a un gran amigo, Enrique Telo, un home feito no bloque nacionalista. Fálame un poquinho, dime, sí. Que debía de innovar a Televisión de Galicia? Bueno, a Televisión de Galicia o que tiña que facer é de seguir así case desaparecer, porque se gastan moitos cartos no que non se fai, non se potencia a cultura deste país, nin a música, nin o teatro, nin o audiovisual. Ás veces si se fai, pero sempre un audiovisual sobre todo en canto a temática mediocre, porque non lles interesa que haxa unha temática interesante. Non falo dos actores e das actrices, que temos un plantel maravilloso, pero é realmente darlle a xente, como me explicaría, bueno, entretenimiento sin ningún tipo de valor, claro. Sin ningún tipo de valor. E claro, cando nunha televisión pública que nace para fomentar o idioma, a cultura e a música deste país, se fai así, pois realmente son cartos tirados. Baixo o meu punto de vista é de xusticia do que se está facendo. E é máis, hai moitísimos tempos xa que ademais hai moita contestación dentro da propia Televisión de Galicia, porque non é unha televisión pública, é unha televisión monopolizada, colonizada e manipulada única e exclusivamente en favor do goberno galego e do señor Feijóo e do Partido Popular. Vamos a tirar... Eu entendo que... Sí, sigue. No, digo que o mellor desde a emigración se ven as cousas de outro xeito. Pero a realidade que temos aquí... Vale. Tíranos un pouco de flores a nós. Levamos 72 anos. Que che parece a nosa lavoura aquí en Montevideo? Mira, a vosa lavoura é realmente encomiable e increíble. É dicir, eu non sei como sodes capaces de aguantar. Nótase moito o voso amor á terra. Hai pouco falei tamén con outro compañeiro desde Bos Aires, que me dixo que debía ser o único galego de orixe xa que quedaba en Bos Aires. Héctor... e que tamén ten un programa de radio, estuvemos unha hora falando. E realmente o labor da emigración a nivel cultural e idiomático paréceme increíble. Había que facervos un monumento, pero eso tiña que ter outro valor aquí, tiña que ser valorizado aquí de outra maneira. E sinto decírvolo, pero aquí da emigración só se valoran os votos que veñen. Tes razón. E non pode ser iso. Tes razón, non pode ser iso. Tes razón, Teresa. Non pode ser iso. Bueno, fálanos
fárlanos dun monumento. Un monumento había que facerlo tamén a Fuxan os Ventos, ese grupo musical que tantos domingos alegrou as casas, os fogares do mundo emigrante aquí desde esta audición de Sempre en Galicia. Mandamos un bico moi grande, Teresa, e oxalá algún día poidas estar en esta mesa, en este estudio aquí rodeado das nosas compañeiras e dos nosos compañeiros para charrar moito sobre ese cariño, sobre esa ilusión que poñedes na terra galega, na terra nai, na terra matria. Felicítote polo día de pasado mañán como muller, como cantante, como componente dun grupo musical e tamén como defensora dos valores da nosa Galicia. Graciñas, Teresa. Moitas grazas. Non sei se podo decir algo máis. Sí, gustaríame simplemente mandar unha aperta forte a todos os galegos e galegas e os seus descendentes que nos escoitan e manifestar unha pena que sempre tivo Fuxan os Ventos e é que non conseguimos ir cantar a América. Eso foi para nós unha frustración tremenda, irvos cantar aí en directo. Sin embargo, veñen directores generales cada 8 días. Xa, querido, pero cando se intentou facer, Naide quixo facer sufragar os gastos que supoñía que Fuxan os Ventos fora facer unha xira por Bos Aires, por Argentina, por Uruguai, por Montevideo, por Brasil. Non conseguimos que nos subvencionaran esa viaxe. Non lles interesaba que foramos. Entón, claro, as cousas sin cartos tampouco se poden facer. Claro, tes razón. Sinto, pero para nós, para vos, o noso máis tremendo cariño e recoñecemento por todo o voso labor. Bueno, cuida ese neno que está chorando, un biquiño grande. Sí. Igual para vos, veña, bicos. Yo mujiño treina, yo gran fai no treinejare, y desde ti lo que penso agora que vou cantare. Canta gordo, meu irmão Manueliño, canta gordo, que eu cantarei delgadinho. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. Agora coa democracia ve o dereito a votar e o dereito e tromes libres nosa libertad emigrare. E a chumbeira da xusticia non ten cousa semellante, colle os peixes pequeniños e deixa fuxir os grandes. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. Os diputados nas cortes falan de moitos andios e falan e o traballo é para nós. Sei que a vaca xa non daba para tanto la mon chupar e agora a autonomía novos tetos van armar. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. Ai, lola, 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 ai, lola, lola, lola. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Francis, contame, cal era a gran ilusión de Cunqueiro? Durante décadas, o escritor Álvaro Cunqueiro foi publicando no Faro de Vigo infinidade de poemas supostamente traducidos doutras linguas. Segundo sinala o documental Ouvirnos, financiado polo Fondo de Proxectos Culturais en Lingua Galega, traduciu ao galego preto dun milleiro de poemas de máis de 400 autores de 40 nacionalidades distintas. Pero había un problema. Cando os profesores Xosé Enrique Costas e Iago Castro comezaron a estudar toda esta obra poética dispersa e a consultar con diferentes expertos en distintas literaturas do mundo, decatáronse de que eses autores non existían. Eran todo parte do que facer poético de Cunqueiro. O documental dá conta desta historia. Bueno, a Mesa Lingüística lanza o xogo Pesatermos para fomentar o uso do galego. A Mesa, pola normalización lingüística, lanzou o pasado mércores 2 de marzo o Pensatermos, un xogo lixeiro e gratuito para entreter e para fomentar o uso da nosa lingua, que pode ser usado doadamente en dispositivos móveis ou de sobremesa. Trátase dunha adaptación dun xogo que xa existe en Cataluña. A base de datos coa que se forman as palabras foi unha contribución da Real Academia Galega e do Seminario de Lingüística e Informática da Universidade de Vigo, que facilitaron toda a terminoloxía que recollen os seus dicionarios. O xogo consiste en formar palabras a través de 7 letras, sendo unha de elas de uso obrigatorio. As palabras deben ter como mínimo 3 letras e non ser formas verbais conxugadas nin termos en plural. Que ben. A Mariña e Burela seguen presumindo de equipo femenino. A Mariña e Galicia celebraron a pasada fin de semana outra copa. Da man do xa histórico Burela de Fútbol Sala, equipo feminino que encadeou o seu 11º título consecutivo ao vencer o Futsi na final da Supercopa 3 meses despois de proclamarse campeoias de Europa. O considerado mellor equipo do mundo da especialidade mantén o roncel de vitorias logo de que a pasada temporada sumase un novo título de Liga e Copa a un palmarés inigualable. Mais incrible aínda nunha entidade con 20 anos de historia e cuxa sección feminina viu a luz en 2008. Bueno, vamos a ver si son capaz de decir esta palabra. Nace en Galicia BlaBlaCarbanca. Lo dixeches, sobrou a de banca, porque é en inglés. Un novo servizo de vehículo compartido facilitará a moitas galegas e galegos desprazarse ata a oficina bancaria que teñan máis próxima. Entidade que en moitos casos vailles quedar a centos de kilómetros. A nova rede social que vai a operar inicialmente en Galicia nace inspirada noutro servicio moi popular de orixen francés que fai posible que persoas que queren desplazarse a un mesmo lugar ao mesmo tempo poidan organizarse para viaxar xuntas e aforrar desta maneira cartos na viaxe. Diante do efecto dominó de peche de entidades bancarias en Galicia e vista a indignación xerada na poboación, unha galega tivo unha iluminación e foi así como Pepucha se inspirou para idear unha aplicación que conecte a galegas e galegos que teñan a necesidade de ir ao banco, ben porque a súa entidade queda agora a centos de kilómetros do seu domicilio, ben porque non dominan as tecnoloxías, ou ben porque as tecnoloxías non lle dan solución ao que precisan do banco. Descargando unha aplicación moi intuitiva poderase acceder e acordar acoplamentos noutros coches para programar viaxes aos bancos máis próximos. Para facer
facer accesible o servizo a xente que non saiba manexarse con estes adiantos facilitarase un teléfono no que poden xestionar a través dun operador ou operadora a viaxe a realizar. Bueno, pois un aplauso para Pepucha, verdad? Porque costuvo unha idea genial. Que máis temos, nena? Temos que justamente o noso socio Xabandú Ortiz mandou unha noticia a nosa audición que está relacionada con esta última nova, xa que é sobre o peche de varias entidades bancarias. E di así: Alberto Núñez Feijóo reuniuse co gobernador do Banco de España, o que trasladou a súa preocupación polo peche progresivo de oficinas bancarias nas zonas menos poboadas de España, unha tendencia agravada polo COVID. Tras explicar que o acceso a servizos financeiros é fundamental para o desenvolvemento económico e social, así como para favorecer a cohesión territorial e loitar contra o despoboamento, Feijóo expuxo a necesidade de abordar unha solución global a nivel estatal. Nesta liña destacou que Galicia foi unha das primeiras administracións autonómicas en abordar este problema para lograr medidas que faciliten o acceso de servizos financeiros aos habitantes do rural, en especial naqueles lugares onde cesa a prestación de servizos bancarios. Bueno, e ven a música, Santiago de Compostela, por Luada. Santiago de Compostela, muy mollado tens que estar. Santiago de Compostela, por un lado te los har, por otro Zarela, por otro Zarela. Hay el elo, hay el alo, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Desde o Lermas do Rueiro, serpente a mai no río, desde o Lermas do Rueiro, dame vos serpenteando, tras de un amor verdadeiro, tras de un amor verdadeiro. Hay el elo, hay el alo, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Nunha noite de trevón, pasei a Ponte do Carmen, nunha noite de trevón, e tache o río Iba, que me mollei os calzóns, que me mollei os calzóns. Ai el elo, ai el alo, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non se era fada o meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Bueno, vamos agora cas novas da colectividade, O próximo mércores 9 o Centro Gallego de Montevideo, en recoñecemento ás súas asociadas, fará unha actividade presencial na súa sede de Carrasco, no Polideportivo, que leva o título Mulleres Galegas na Historia. A charla estará a cargo da profesora María Victoria Fernández Gamarra e de alguén que vos conocedes moi ben, Toni de Seares. Bueno, polo patronato como están as cousas? O patronato está aberto xa no seu horario habitual das 4 ás 7 da tarde, a lista Teresa para todo o que os socios necesiten. Estamos a preparar o comezo dos cursos. Mañana luns será a reunión cos profesores para definir definir o comezo dos cursos. Está bien, está ben. Eses cursos que van ser presenciales xa, non sabemos ainda. Non sabemos ainda. Quizáis sexa unha mestura, algúns sí e outros non.
O mércores 23 de marzo ás 19 horas teremos unha charla de José María Monterroso de Besa. Esa sí vai ser unha actividade presencial. E o título é Coruñeses en Montevideo, 13 homes e 4 mulleres fundacionais. Temos que agregar que todas as actividades que o patronato fixo dende que comezou a pandemia durante todo o ano 20 e o ano 21 e ata o día de hoxe, ata a última que foi a do día de Rosalía, están todas subidas na nosa canle en YouTube e ali poden ver todas as que queiran repetir as veces que desexen, pero quero remarcar algo que a conveniencia de suscribirse a canle. Vou a facer unha mestura entre castelán e galego para que entendan ben. Cando vostedes acceden a YouTube, aparece un rectanguliño que dice buscar e unha lupiña. Ali, se poñedes Patronato da Cultura Galega, accededes a os vídeos que subiu o patronato, pero tamén accededes en mestura, mezclados, os vídeos que subiron outras persoas, outras entidades, outra xente, e non ten ningún orden. Entón, dai un pouco de traballo a pesquisa. Se vostedes vos suscribides a nosa canle, forma de suscribirse, apretades en un vídeo e abaixo nun rectanguliño en rojo aparece el letrero que dice suscribirse. Allí tienen que dar clic, porque ¿cuál es la ventaja de la suscripción? La próxima vez que accedan en el menú de YouTube, cuando empieza YouTube, a la izquierda va a aparecer un ítem que dice suscripciones y allí va a aparecer ya con nuestro logo Patronato da Cultura Galega. Y ahí, al premer nese ítem, vai directamente a nosa canle, solamente a nuestro canal, sin otros vídeos que interfieran cosas que no nos interesan. Claro. E outra ventaxa que ten o de suscribirse é que vostedes podéis facer o orden que querades, desde o comezo hasta o final, ou de o final ao principio. As actividades do 20 e do 21 non ten un orden cronolóxico de acordo a súa realización. Ten un orden que foi a carga que nos fixemos no YouTube, pero xa desde o mes de decembre as actividades súbense inmediatamente de feitas e ten un orden cronolóxico. Ademais, outra ventaxe que ten é que aparece unha campaniña cando o patronato cargue novamente con outro vídeo, aparece unha campaniña que vai avisar que hai un novo vídeo. Por eso teñen que suscribirse ao canal do patronato. Que ben, máis clariño, Auga. Máis claro, Auga. Que che parece se escoitamos a María do Ceo en este tema, Moraima? Encántame. Moraima, digo Moraima, cando semento a esperanza, digo Moraima e ponse azulada, cando quero vivir, digo Moraima, cando quero soñar, digo Moraima, digo Moraima, cando a noite é pechada, digo Moraima e ponse a luz en marcha, cando quero soñar, digo Moraima, cando quero
abafa. Digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero chorar, digo Moraima. Cando quero sorrir, digo Moraima. Digo Moraima, cando a mañá é clara. Digo Moraima e ponse a tarde mansa. Ai, cando quero sorrir, digo Moraima. Cando quero morrer, non digo nada e mátame o silencio de non decir Moraima. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Amigos, hoxe, en homenaxe á muller galega, como fixemos no noso editorial, devoraremos un feito non moi conocido que ocorreu no mes de marzo do ano 1918, e que foi a Revolta de Nerón, que tamén se lle chamou a Revolta das Pedradas, canda a fame poido máis que o medo. En 1918, pleno reinado de Alfonso XIII, por Ferrol e arredores había moita fame. O prezo do trigo estaba moi alto e España aproveitaba esta circunstancia para venderlle aos países máis necesitados, desabastecendo o mercado interno. Os vendedores locais acaparaban os produtos máis solicitados á espera do aumento dos prezos, produtos tan básicos como o pan, o aceite, os ovos ou o carbón. Unha dúcia de ovos chegou a custar 3 pesetas e, por exemplo, unha aguadora necesitaba o que cobraba por 3 días de traballo para poder compralos, sinala a investigadora Laura Tato. A inflación disparouse e os salarios non aumentaban, acabou provocando o desabastecemento interno do país debido á falta de produtos de primeira necesidade. En marzo de 1918, fronte a tremenda escaseza de fariña e co pan polas nubes, as mulleres plántanse e durante 11 días saen ás rúas para loitar contra a fame. Lánzanse ao saqueo do portos e almacéns e o asalto dos trens que levaban os alimentos de Madrid, relata Tato. O día 4 as traballadoras da fábrica textil de Neda, indignadas, desprazáronse ao Concello para exixirlle ao alcalde que puxese fin aos abusos, pero este non as recibe. Deciden entón o día 9 ir a falar cos propios comerciantes. Un deles recibe as a tiros e 2 mulleres resultan feridas. Elas responden con pedras. Así se inicia a revolta das pedradas. A noticia esténdese por toda a comarca e as mulleres de Ferrolterra póñense ao fronte de rebelión, organizándose en comités para negociar con autoridades e fixar os precios máximos que en todo nunca se cumpliron.
Organízase unha manifestación en Ferrol o día 10 o berro de Temos fame, abaixo os acaparadores. O día 11, outra rica comerciante acaparadora tamén recibiu a tiros no seu almacén de Ferrol as subebadas e os seus fillos. Un choque que acabou ca vida dun neno de 12 anos e dun mozo de 16. O 13 de marzo celébrase unha importante feira campesiña en Narón, con protestas ante a casa do alcalde da localidade. A Garda Civil carga con dureza, provocando polo menos 7 mortos, ademais de dúcias de feridos. Non se sabe nin se saberá nunca os mortos que houbo. Só se registraron os que morreron no lugar por enfrontamentos ese mismo día, pero non os que marcharon feridos e morreron nas súas casas despois dun día investigadora. O 15 de marzo comeza unha folga xeral en Ferrol e declárase o estado de excepción, chegando máis militares á comarca para controlar a situación. As protestas continúan varios días, aínda que a revolta foi totalmente esmagada pola brutal actuación das autoridades. A represión foi tremenda. En abril houbo un cambio de goberno no Estado e concedeuse unha amnistía. Con todo, ningunha das mulleres encarceradas por esta revolta foi liberada. Os alcaldes de Ferrol e Narón si víronse obrigados a dimitir xunto co xefe da Garda Municipal. En homenaxe ás vítimas do masacre de Narón, inaugurouse no mes de marzo de 2018, no centenario da Revolta das Pedras, un monumento en recordo ás líderes. Trátase dunha escultura coa figura dunha muller e sitúase na Feira do 13. Serás aquela que quixeche ser, serás a indómita muller, serás no ar un puño arder, e ti só ti a terra ti farás tremer. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Será o domingo ás 9 da mañán. O vindeiro domingo, digo, ás 9 da mañán, aquí sempre en Galicia, en CX12 Radio Oriental, a radio máis galega do dial uruguayo. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra. Este país tan chico pero grande de corazón, de hombres y mujeres que trabajan con tesón